boas, Coque. Felicidades por este gran inicio de tempada. Antes de comenzar a falar un pouquiño do seguinte encontro, un encontro que seguramente vamos a ter a toda a afición apoiándonos, fálanos un pouco no teu estado actual, como te atopas en ti, Bueno, boas tardes antes de nada, pois a verdade agora encontro-me bastante ben, si que é verdade que ao principio sempre me costa algo como empezar a temporada, coller ritmo e eso todo, pero bueno, agora mesmo estou ben para axudar ao equipo no que faga falta e para adiante. Xa meténdonos un pouquiño máis na semana de encontro, visítanos un dos rivais máis duros da categoría, xa non solamente por plantilla, un club histórico, a UD Ourense, que sobre todo ten unha gran afición. Como ves ti o equipo preparado para este gran encontro que sin duda é dos máis importantes desta tempada na Estrada? Verdade, vexonos moi ben, tanto o equipo, o corpo técnico, que é todo estradense, a afición que non falla nada, vai a Betanzos o outro día, parecía que estábamos como no noso campo por momentos, e bueno, vexonos bastante ben, motivados, e que é verdade que nos ven un equipo dos chamados a estar aí, pero bueno, nós ao noso, a facer o noso partido, e con eso penso que podemos conseguir os 3 puntos. Xa para finalizar, fala un pouco dos teus compañeiros. Temos lesións de larga duración, si que é certo que o equipo empezou ben, tendo moi pouquiño lesionado, e a medida que foron pasando as xornadas foronse caendo moitos xogadores. Estáse tirando de xuveniles que están cumplindo, que moitos están na dinámica do primeiro equipo. Como ves ti os rapaces? Pois moi ben, non? Como outro xogador máis, como levan entrenando desde o principio de temporada con nós, están unidos ao equipo, na dinámica do equipo, e, bueno, sí que é verdad que pois Ángel, Caraván, bueno, todos, Juanín, sí que é verdad que se notan, pois que nos gustaría contar con eles, non? Pero, bueno, creo que os que están entrando, pois o están facendo bastante ben, e dentro do que cabe, pois non se están notando tampouco moito as súas ausencias. E agora quero que lle envíes un mensaxe á afición para este encontro tan importante e que os animes a vir. Pois animo a todos a vir a animarnos o domingo, que xogamos contra o Ourense. Si que é verdade que é a jornada 14, pero é primeiro contra o segundo, e creo que vai ser un partido moi bonito, e ojalá pois vos podamos dedicar os 3 puntos. Gracias. A ti.